Se tu usar a primeiro brazo. Iso unhas cousas, sí. Pero, sí, que empece Iago, non? Empeza Iago, digo eu dúas cousiñas e... Queres que empece eu? Sí, pero vou falar eu primeiro, vou dicir vale. Hola, bons días. Imos comezar este seminario, os conxuntos históricos no borde marítimo galego, ou dito máis popularmente sobre algunhas vilas costeiras galegas protegidas ou non protegidas. É un seminario que é proposto pola sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello, pero que coordinaron máis intensamente profesores Iago Seara, que é o responsable desta sección, e Rafael Vallejo, que ten parte menos preponderante no Consello, pero sí que colabora moito con el, que é profesor de Historia Económica na Universidade de Vigo. E agora, pois, moi especializado no ámbito do Historia do Turismo, e especialmente responsable da Asociación Asolaina, de Conbarro, que creo que fixo no pasado, está a facer no presente e espero que no futuro, un gran traballo de movilización, de sensibilidade en torno do que foi, hai máis de 40 anos, conxunto histórico protegido de Conbarro. De modo que eu agradezo aos dous o traballo feito. Creo que tamén aquí hai un resultado de traballos previos sobre outros lugares, nomeadamente Rinlo, cuxa responsable tamén nos acompaña, e falará despois, non? Teño entendido. E tamén as vilas de Betanzos e Muros, non? E de modo que formamos un ronsel de 4 exemplos que a moda da filosofía empirista inglesa nos poden servir para inferir, espero, algún, non sei se algunha lei, pero algunha norma, un procedimento de carácter xeral que nos indique a nós e ás administracións públicas e ás cidadanía sobre como actuar neste campo. De modo que moitas gracias, non só a vos, senón tamén aos ponentes, sobre o sentido e obxectivos deste seminario. É mellor que falen os responsables, e, por tanto, dou a palabra en primeiro lugar ao profesor Rafael Vallejo. Moi ben, moitas gracias, Ramón. Gracias a todos e a todas por asistir. Eu teño que dar as gracias sinceras a Iago Seara por esta iniciativa e a sección de Patrimonio do Consello da Cultura Galega, non? Como decía Ramón, ten un conocemento global sobre estas cousas, máis ou menos informado, e logo ten un conocemento máis especializado do que sucede co conxunto histórico de Conbarro, que, como veremos, agardo no transcurso deste seminario, é un exemplo en sentido contrario do que non debería suceder, non? A partir do caso de Conbarro, a partir do informe que fixemos este ano na Asociación Asolaina, un informe urxente sobre o conxunto histórico con proposta de medidas, planteamos a posibilidade de facer este seminario que foi moi ben acollida e nese sentido eu teño que dar ou reiterar o meu agradecemento. Pero non se trata só de falar de Conbarro, por moi paradigmático que sea da arquitectura popular de Galicia, esa síntese de arquitectura do mar, de arquitectura da terra, non, agricultura e pesca, senón de ver con motivo do seminario e partindo de exemplos concretos, pero estendéndose ao conxunto, que é o que sucede neste momento. É dicir, se os procesos que levan a declaración dos conxuntos históricos como tales e os seus plans de ordenamento, eses plans de ordenamento na práctica están sendo eficaces. Porque posiblemente as comisións de seguimento, as actuacións que se levan a raíz do establecemento de AERIS, etc., non sabemos se son suficientes para garantir a calidade dos valores do capital cultural que estás neses conxuntos históricos. Esta era a idea fundamental que planteamos Iago e eu. Conbarro, sí, outros conxuntos tamén, pero lanzar esta visión global, esta avaliación que nos permita, como decía Ramón, poder facer algún tipo de conclusión, algún tipo de recomendación que vaya no sentido de que as políticas de salvagarda, de protección, poidan ser melloradas en forma de os instrumentos concretos que o mellor aquí pode sair algún deles. Eu nada máis, agradecervos a todos a asistencia e que sea de proveito para todos. Moi ben, moitas gracias. Iago. Moitas gracias, presidente.
moitas gracias a todos vos por la asistencia. O que nos preocupa fundamentalmente a sección e o Consello é por que, a pesar de haber unha serie de ferramentas e uns instrumentos administrativos municipais ou autonómicos que están na procura continua de un patrimonio, dun ben de interés cultural, porque, a pesar deso, hai un deterioro e un cambio radical de esas formas espaciais e relacións espaciais que ten os conxuntos históricos. Hai unha expresión económica que moi ben introduxo no programa Rafael, que son cuestións de relacións de produción que, de unha maneira que se caracteriza en este momento en Galicia, pois, no Estado español, por suposto tamén, pois están traendo consigo unha serie de influencias negativas casi consideradas de impacto patrimonial e que están de alguna maneira deteriorando aqueles valores, aquelas relacións espaciais que conformaban o ambiente e no interior do casco o ámbito, están transformándose e perdendo entonces esos conxuntos históricos a súa singularidade, as súas relacións caladeira abaixo, que é un límite dun conxunto histórico, co límite do mar e as relacións espaciais que se establece todos estes conxuntos co mar, pois están moitas veces non tendo en conta, hasta o punto que disciplinarmente, cando se declara un conxunto histórico, esa memoria non inclúe unha franxa generosa desa ría ou dese borde de mar que é imprescindible para comprender esa formalización dos bordes do ambiente destes conxuntos históricos. E o feito é que se deteriora con intervencións de alguna maneira nada creadoras e nada, digamos, patrimonializadoras a máis desos conxuntos históricos. Por lo tanto, eso é o que nos preocupaba e eso é o que está de alguna maneira inserto na filosofía, como dice a introducción do programa, do Consello, da sección, dos que tivemos adiante de conformar isto un pouco máis, pero sobre todo dos ponentes na hora de ser elexidos para levar adiante reflexións que podan axudarnos a todos a comprender o que está a pasar. Sin máis, agradecer sempre a Executiva e ao Presidente do Consello por abrirse sempre estas iniciativas que non son dentro do trámite normal do feito cultural, que sí o é, porque a cultura material significase por estes conxuntos históricos e por os bens de interés cultural, ou sea, os monumentos, e que conformar e, de alguna maneira, procurar conservar e transmitir de cara ao futuro, transfórmase en un feito cultural máis aló dos valores artísticos e funcionais que ten esos elementos, esos bens culturais do patrimonio que pertenecen ao imaginario colectivo da nosa comunidade. Sin máis, pois, agradeceros unha vez máis vosa presencia aquí. Bueno, pois, quedades aquí. No. Mira, podes quedar aquí. Bueno, como queiras. Pero tú quedas. Se non estou aquí sozinho, tal. Estás aquí. No, solo hay uno. Solo hay uno. Bueno, bons días de novo. Encargáronme os dous organizadores que dixo unha conferencia inaugural, pero recusei con toda a miña forza esa idea. E finalmente aceptei pois facer como unha especie de pequena introducción, que é o que vou facer. Sobre un tema que non me alleo, pero tampouco non me considero en absoluto especialista como a maior parte dos presentes e, desde logo, dos organizadores. Pero, a feito de ter participado nas conmemoración dos 40 anos de Combarro e da súa declaración como lugar protegido
e, en fin, algunhas outras leituras, pois, me autorizan así, como diríamos en tempos antigos, con reparos, me autorizan a estar aquí presente para falarles algo do patrimonio hoxe, tamén da súa evolución histórica algo, e dos retos que debemos afrontar cara ao futuro. Algúns deles xa están expostos na propia presentación que acaba de facer tanto Rafa Vallejo como Iago Seara, porque se refiren aos perigos, ao deterioro, á situación, en fin, preocupante en que pode estar moito do noso patrimonio, e, por tanto, isto xa plantea un problema que temos que afrontar institucionalmente, pero tamén socialmente. Isto é algo máis do que pudera ser pois, unha simple receita para salir do paso. Eu creo que, bueno, patrimonio é un concepto tan amplo que no que levo visto e lido, pois hai moitas definicións, pero realmente é difícil de someter a un criterio único, non? A idea máis común que hai sobre patrimonio, que é unha idea que en parte é verdadeira, pero en parte é falsa, é que se trata dunha herdanza, non? Un heritage, non? E, por tanto, esa herdanza asimilámola un pouco a como tamén recibimos os legados dos nosos devanceiros, a veces por vía particular ou familiar. Pero non é o mesmo patrimonio que recibir un paquete de accións, se houber, unha casa ou dúas ou tres, se houber, unhas fincas, etc., que teñen máis ou menos un valor regularmente admitido, pode ser alto, pode ser baixo, e que pode ser transmisible a súa vez. No caso de patrimonio, é sobre todo un valor construído. Construído quero decir que non é que só sexan monumentos, senón que o seu valor depende da ollada con que o miremos. E eles mesmos tamén influyen na nosa propia ollada. De modo que o patrimonio ten un valor relativo. E agora estamos vivindo épocas históricas na que consideramos que o patrimonio é quase un valor absoluto. É dicir, que eu dixen no día de Combarro, agora non sei se me arrepinta algo daquilo que dixen, no sentido de que se todo é patrimonio, nada é patrimonio. Por tanto, teríamos que reflexionar sobre, primeiro, que é patrimonio, non? Naturalmente, temos que escoller. O patrimonio basouse históricamente na idea de que algo se pode destruir e algo se pode construir. E que toda construción ten fins diversos. Pode ser, como dice algúns dos clásicos desta materia, ter un sentido intencional, e, por tanto, ter un fin inmediato, concreto. Poñamos por caso, pois unha igrexa pois, ten un fin utilitario, ou un mosteiro tiño inicialmente. A cidade da cultura ten un fin intencionado, discutible, pero intencionado, e así sucesivamente, ou pode que ese valor sexa transformado pola nosa propia mirada. Aquelas que son restos do pasado, valores antigos, históricos, chamamos históricos, teñen un valor ou non teñen un valor de acordo coa nosa propia mirada. Un pregúntase que cando, en fin, un romano do século XII ou século XIII miraba para a columna de Trajano, que vía na columna de Trajano? As fazañas do emperador Trajano ou un monolito de pedra que ali estaba presente? Significaba algo para él ou non significaba algo? Podía ser perigoso, mesmo penalizado, que a destruíse ou non? O mesmo sucede con moitas outras cousas. As murallas de Lugo estiveron en bastante perigo de serem destruídas, é unha cousa que temos aquí ben cerca, non? E non foron destruídas por razóns técnicas, pola dificultade que tiña de ser transportado o material. A fortaleza de Narla, que temos aquí tamén ben cerca, foi contratada por un señor de Sobrado para facer unha casa en Sobrado, pero non atopou parellas de bois suficientes para transportar aqueles cachotes. De modo, isto foi a fins do século XIX e principios do XX. Seguindo con estes exemplos, podemos poñer moitos máis. De modo que o patrimonio ten un valor, digamos que aparentemente universal,
pero tamén é moi relativa. Por tanto, teríamos que, como primeira reflexión, teríamos que poñernos de acordo sobre que define patrimonio, que non define e para qué. E aquí está un problema, porque a definición de patrimonio ten, por unha parte, un componente histórico, o canon vai mudando, por tanto, o noso modo de entender o pasado muda, e, por tanto, o valor que lle damos a ese pasado tamén muda, e, por outra parte, ten un valor extremamente elitista. Se son as minorías de expertos, de técnicos, cos que definen aquilo que é valioso, que son xoias, que son maravillas, ou que políticamente debe ser preservado. E hoxe estamos nunha sociedade de masas, sobre todo en Occidente, relativamente, en fin, homoxénea, dentro do que cabe, homoxénea, pero con certa homoxeneidade cultural, na que casi todo o mundo ten acceso ao patrimonio. E, por tanto, temos que poñernos de acordo un pouco sobre eso. Poderíamos, penso que, ir para atrás un pouco e ver como foi mudando a nosa propia mirada sobre o patrimonio. Que isto pasa con casi todo, non? Porque tamén pasa coa literatura, pasa con moitos outros restos, digamos, da cultura espiritual e material da humanidade. Xa hai moitos anos, o grande crítico literario Eliot, T.S. Eliot, asentou a idea de que a relación da actualidade co pasado é unha relación bidireccional. Non só as obras do pasado, referíase literariamente, influyen no noso modo de concebir a literatura na actualidade, é dicir, un Cervantes ou un Shakespeare influyen no que un escritor do século XX pode estar a facer, sino que tamén o escritor do século XX pode transformar o que foi Shakespeare ou que foi Cervantes. É dicir, que non son valores estáticos, que están aí e que siguen sendo igual por sempre, senón que mudan. Entón, esta condición historizable do patrimonio é esencial, porque tendemos a ser absolutistas, no sentido de considerar que todo é patrimonio. E creo que aquí hai que facer algunhas observacións e ter un pouco de relativismo sano e de modestia incluso para entender que non todo é así, non? Esta viñeta de Castelao, que é unha das varias que el creo que fixo sobre esta materia, reflicte bastante ben estas dúas miradas, non? A mirada do experto e a mirada do pobo. E a mirada do experto, que supoño que será un representante do seminario, un membro do Seminario de Estudos Galegos, a imaginar, ou da Comisión Provincial de Monumentos, ou un promotor do Museo de Pontevedra, está observando un monumento que ele chama monumento. Por tanto, o monumento xa é construción. É definido como monumento megalítico, por tanto, conceptúa como monumento e sitúa nun tempo histórico determinado. É megalítico. E non é castrexo, ou non é romano, ou todo o que sexa. E o paisano, a outra mirada, é absolutamente, parece naíz, pero é moi conmovedora e que nos ilustra moito. Aquí chamámoslle pedras. Noutra viñeta parecida de Castelao dice que estes monumentos son ben antigos, e dice o paisano, son como todas as pedras, todas son antigas, non? De modo que tanto o valor da antigüidade como o valor denotativo, que é monumento, que non é monumento, admite moitas miradas. Isto lévanos á idea de que xa dixen antes de que o patrimonio ten que ser pensado históricamente. E ten que ser pensado con criterios tamén de como vai mudando o noso canon co paso do tempo. Hai, neste sentido, creo que un gran cambio no Renacemento, un gran cambio no paso da Ilustración á Revolución e un gran cambio no século XX. Estamos en disposición de dicir, no século XXI vai haber máis cambios, vamos a entender o patrimonio de outra forma ou somos herdeiros do legado. Os renacentistas despreciaban quase toda a Idade Media, pero comezaron a valorar a época antiga.
Por tanto, son os primeiros que realmente lle dan valor ao patrimonio. Un patrimonio que, na época antiga, tiña un valor simplemente utilitario. Unhas columnas podían se reutilizar para facer outras. Un edificio do século IV podía reutilizar resto do século III ou do século II. E non sucedía nada. Así como os autores clásicos podían todos escribir sobre o mesmo tema e non pasaba nada, non había plaxio. Por qué? Porque explicaban, argumentaban ou construían a trama de outro modo, falando, poñamos, de Edipo, ou falando de Medeo, ou falando do que fora. É dicir, que o tema non tiña por que ser original. O que era original era a súa mirada e a utilización dos elementos que incluían aí. Na arte, tamén en arte e no patrimonio pasaba o mesmo. Que sucede que a partir do Renacemento comezouse creo que a valorar dun modo singular sobre todo o que era antigo, por ter, sobre todo, responder a un canon estético e ter un valor de antigüidade, que tiña componentes de élite cultural e tiña componentes tamén de defensa social, porque o valor da antigüidade comezou a ser importante para consolidar casas, linaxes, estirpes. Por tanto, non todos eran iguais. Había algúns que viñan da época romana, bueno, aquí mesmo en Galicia, hai textos que procuran buscar o enlace entre estirpes galegas do século XVI e herdeiros romanos, e devanceiros romanos. É improbable, ainda o vemos en libros actuais, que, en fin, algunha estirpe romana, algunha estirpe galega, se fosen os Andrades, os Madrugas ou outros, tivesen herdeiros ou devanceiros, perdón, antepasados romanos. Pero está escrito. E así, ese valor da antigüidade tiña, por tanto, unha función social bastante importante. De todas formas, o Renacimento e o modelo renacentista non estableceu ainda unhas pautas de protección. Era só de admiración, pero non había leixes de protección, como xe temos, non? Isto comezou a facerse a fin do século XVIII, principios do XIX, coa creación dos Estados Nacionais, en fin, en certo modo, coa estatalización dunha parte da historia, e, por tanto, do que se herda, non? Coa nacionalización do pasado, e, por tanto, coa conversión do pasado entre o seu patrimonio como un elemento fundamental para a construción das identidades. A columna de Trajano xa non significaba nada para os romanos, nin tampouco para os renacentistas, pero, en cambio, para Mussolini era moi importante. Foi transformada como un exemplo do valor dos italianos, ítalos romanos, no século XX. Vedes que, como un mesmo monumento, pode ter significados e valores moi distintos. De modo que, na época da Ilustración e da Revolución, mudou a mirada sobre o patrimonio. Pero non mudou dunha forma, digamos que universal. Houbo aspectos dese patrimonio, desa herdanza, que foron defendidos, protegidos, rescatados e conservados. A eso responden todos os arquivos históricos nacionais, os museos nacionais, todas as comisións ou grupos de investigadores de antigüidades, as escolas diplomáticas que formaban a técnicos en arqueoloxía, en letra, en paleografía, en coñecer documentos antigos. Todo isto é unha tendencia que se fai no século XIX, xa inaugurou Napoleón, pero ao propio tempo Napoleón expolia. Napoleón vai a Exito, e a pesar de que dice 40 séculos de historia vos contemplan, queridos soldados, vai a Karnak e arrampla co que pode, e levoi, creo que foi só puido levar unha columna, que hoxe está na Plaza da Concordia. Quixo levar dúas, pero xa non puido levar a segunda, non? De modo que, por unha parte, protexeu as antigüidades, por outra parte, expoliou as antigüidades. E o mesmo facían os investigadores e arqueólogos alemáns, e os que foron a escavar Troia, e todos os ingleses que se ocuparon do Oriente Medio. Por tanto, hai unha concepción do patrimonio un pouco cínica, non? Para nuns lugares ten un valor, noutros lugares ten outro valor. Por tanto, históricamente, creo que isto é moi importante subliñalo. Quería, non sei se entrar un pouco en detalles concretos, pero encontrei, non por casualidade, pero encontrei
na revista Galicia Diplomática, un texto que é bastante significativo. Galicia Diplomática, vedes o que significa. Que é unha revista sobre os valores paleográficos, arqueolóxicos e monumentais de Galicia. Está escrita a fin do século XIX por un señor que finalmente acaba de ter unha rúa, creo que en Compostela, hai pouco, que se chama Bernardo Barreiro de VV, que significa Vázquez Varela. A VV, pero nunca afirmaba así, Vázquez de Varela, e que fixo un monumento cultural que se chamou Galicia Diplomática. Esta revista é responsable, creo que, dunha toma de conciencia moi forte sobre o valor do patrimonio galego e sobre o valor dos símbolos e da memoria. Mesmo é que fai unha campaña para recuperar, por exemplo, a Pardo de Cela, a que establece a idea de que debe facerse un monumento aos mártires de Carral, e así, e sig de ceteris, non? E nun dos seus números, do ano 4, número 14, ven un artigo que se chama Un montón de ruínas, dedicado a glosar un documento publicado pola Intendencia da Provincia da Coruña e a súa Diputación en 1836 sobre os bens desamortizados. Entón, o que ele considera que debe ser absolutamente conservado, resulta que 50 ou 60 anos antes estaba sendo considerado de outro modo. Ele dice que el epígrafe montón de ruínas que escribimos al frente es un grito mal reprimido, e subliño mal reprimido porque o subliña o autor, de dolor y de sorpresa que lanza el diplómata amante de las antigüedades de la pequeña patria al hallarse ante este documento. Tanto en 1889 ele lanzaba un grito. Pero que facían estos antepasados? Estos antepasados só había 60 anos, eran os seus pais, o seu avó, o que fixera, non? E que fixera esta Intendencia de Galicia en 1836? Pois declarar que se podían derribar 30 templos e monasterios da provincia. Hoxe consideramos Mosteiro de Bonaval, San Martiño Pinario, diante altares, como un patrimonio extraordinario. Houve xente liberal, ilustrada, sabia, que considerou que debía ser derrubado. Xe imos a Lugo, e vemos a plaza central de Lugo, e vemos que ben, que sentido urbanístico ten esta plaza, co edificio do Marqués de Ombreiro, o Pazo do Marqués de Ombreiro, onde se situaba e sitúa a sede do Concello de Lugo, e xa ao fondo só quedan ali dúas casiñas que deberían ter sido, engado eu, derribadas, para ter unha continuidade entre o Concello e a Catedral, esa xoia extraordinaria, para min, que son a capela da Virxe dos Ollos Grandes. Pois ben, nese lugar onde hai uns negrillos, é onde xogaban os nenos dos nacidos dentro de murallas, e as nenas, había un mosteiro das Agustinas Recoletas, que os desamortizadores botaron abaixo. E non lles temblou o pulso. Non pensaron, estamos agredindo o patrimonio. Pode ser. Eles non pensaban eso. Pero claro, dice Bernardo Barreiro de VV, precisamente un gallego bien distinguido, por cierto. Eu creo que sei quen é, pero non podo decir, porque él lo di. Era el que proponía a la Junta Revolucionaria de Santiago en 1868, la demolición del monasterio de San Pelayo de Antaltares, el cual, por haber sido la cuna y fundamento de la ciudad compostelana, bien merece nuestra consideración, etcétera, etcétera. E despois desto, cando veo o cardenal, cando foi nomeado arcebispo de Compostela, Pallai Rico, don Miguel Pallai Rico, o segundo, que na miña opinión é como o segundo Xelmírez desta cidade, porque reinventou toda a tradición xacobea, que estaba, feliz ou infelizmente, esquecida. Fixo xira de visita pastoral pola súa diócese. Chegou un día a Sobrado e veu que estaba o mosteiro de Sobrado en mal estado. E preguntou que é o que sucedía ali. Dice, non sucede nada, só que eu acabo de comprar un contratista de obras para facer a carretera que vai de Santiago a Trazo. O contratista, que moraba na praza da Quintana, chamábase Don Patricio Moreno, un dos máis ricos da cidade, comprara aquela pedra para facer morrillo e construir
esta estrada que vai á zona de Bergantiños. Para allá, dicen as crónicas, que se viñeron a auga aos ollos, saltou unhas vaguas e dixo isto non pode ser, porque este mosteiro debe ser preservado. E comprou. Rescatou co seu propio patrimonio da Igrexa de Compostela o mosteiro de Sobrado e despois tuvo outra fin e hoxe é un dos monumentos creo que máis importantes do tecido monástico galego restaurado ou protegido, reutilizado e, por tanto, que está en utilidade. En suma, por tanto, que temos moito que protexer, pero non sempre protexeron do mesmo modo e non sempre cos mesmos criterios. Entón, creo que foi, sobre todo, o século XX o que mudou isto, non tanto o século XIX, ainda que antes eu falei da Ilustración, da Revolución, pero creo que foi a partir do século XX cando mudaron totalmente os criterios e se estableceron xa pautas de protección de forma xeral. Non? Creo que en España, tanto por influencia de algúns ilustrados que gobernaban a Dirección Xeral de Bellas Artes, como por a Institución Libre de Enseñanza, como, por outra parte, por a aparición de centros de investigación desde o principio do século XX, esta idea foi cambiando. A mesma viñeta de Castelao reflite xustamente eso, porque eu quero imaginar, está publicado, creo que no ano 24 ou 25, que hai aquí como unha sorte de homenaxe aos investigadores que empezan a facer estudos de campo, e que empezan, así como se fai excursións, así como hai amigos das árbores, ou amigos del árbol, tamén hai amigos dos monumentos. E Ángel del Castillo, por exemplo, fixo un grande traballo nestas, non só Ángel del Castillo, en fin, toda a xeración nós, e todas as comisións provinciais de monumentos, etc. Agora, chegado a isto, que podemos facer na actualidade? Bueno, podemos facer, eu creo que varias cousas, ou polo menos hai varios problemas que eu vexo, e que someto a vosa consideración, porque eu non teño resultado, non teño solución para eles, pero creo que son problemas importantes. E, por tanto, creo que habría que refletir sobre eles. Primeiro, sobre algo que está na propia viñeta de Castelao, sobre a propia dimensión social do patrimonio. Hasta que punto é conciliable a perspectiva a mirada erudita e a perspectiva a mirada popular. Isto ten moita importancia porque moitos restos patrimoniais, e sobre todo aqueles que son quizá menos aparentes, menos vistosos, son moitas veces descobertos por mans anónimas. E, por tanto, depende da propia formación ou do propio estilo ou da consideración que esas mans anónimas teñan do patrimonio que axuden a conservalo ou axuden a destruílo. Quantas mamos se teñen destruído en Galicia? Infinitas. Bueno, infinitas non, porque non había infinitas, pero centos ou miles de mámoas. E miles de mámoas por qué? Primeiro, en parte por motivos utilitarios, pero en parte por motivos preventivos. Si resulta que denuncio que existe unha mamo na miña terra, teño problemas A, B ou C. Por tanto, mellor destruíla que conservala. Entón, que é o que debemos facer para incentivar que se conserve e non que se destruya? Porque a Catedral de Santiago, a Muralla de Lugo, a Torre de Hércules, hoxe están, en fin, notablemente protegidas, non? Pero un ben patrimonial menor ou de menor importancia, e xa non digo ben antigo, sino incluso ben moderno, un restos arqueolóxicos industriais, pode ser bens mobles, os cartas dos emigrantes, unha fotografía. Xa hai moitos bens patrimoniais que podían ser comunitariamente ou comunalmente moi importantes, pero que se destruyen. Por falta de formación ou por prevención. Ou por non haber unha adecuada conexión entre a mirada, a ollada do erudito, do técnico, do experto, que todo houbo, e a mirada popular. De modo que, neste sentido, temos que revisar se todo é protegible, en que medida, e sobre todo en que medida é
digamos que non penalizable, ou incluso se pode remunerar non con cartos, remunerar o proceso de descoberta, e que o patrimonio sexa admitido como propio. Aquí, claro, hai algúns problemas de fondo, non? E hai os problemas que tamén teñen que ver coa extrema protección. E o problema é a estatalización do patrimonio, que ten unha ventaxa, ten un inconvinte. Porque que significa estatalización? Significa, no fondo, usurpación do que é comunal por parte dos poderes públicos. Pero os poderes públicos non sempre son comunais, ou non necesariamente son comunais. Estamos vendo actualmente no debate político, este conflito que hai entre público e comunitario, e as tendencias que están emerxendo no debate político, en parte, non só por eso, refliten este conflito, este problema. E, por tanto, é imaginable o que fai, por exemplo, a cidade de Basilea, que decide o seu concello adquirir un cuadro de Picasso para ter no seu museo. É imaginable que na cidade de Santiago se poida votar no concello, ou na de Lugo, ou na de Coruña, a adquisición dun cadro de Laxeiro, ou de Seoane, ou de Paul Klee. Porque esta cidade ten que ter un Paul Klee. Como vai ter? Pois temos que pagalo, pero se pagamos colectivamente é comunal. En Basilea sucede eso. En ninguna cidade galega ou española sei, teño noticia de que sucede eso. Non teño noticias, pode habelas. Porque o que se debate é se facemos unha recalificación dos terreos, ou se empedramos a eira do fulano ou mengano, ou cousas parecidas. Que é todo o contrario do patrimonio. Pero, así é a vida. De modo que a consideración social do patrimonio creo que debe ser revisada para ter complicidade social, para que haxa xente que axude, que non que destrúa. Pero para que haxa xente que axude e non destrúa, ten que ser remunerada, ten que ser respetada, ten que ser apreciada. Se non dirá que son pedras. Son pedras. Como dicía Patricio Moreno, de Sobrado. Como dicía o contratista de Sobrado, neste caso de Narla. Como dicía moitos ricachóns, ou menos ricachóns de Lugo, coa muralla de Lugo, e así de céteris. Son pedras. E é verdade, a Catedral de Santiago son pedras. É un montón de pedras. Pero un montón de pedras colocadas de forma que nos parece estéticamente immillorable. Pero son pedras. Agora, eso, aí está xustamente o noso reto, non? Isto ten que ver con outros problemas que xa vou ir capotando, non? O sea, aterrando, casi capotando o meu helicóptero. E problemas, por exemplo, do acceso ao patrimonio. Que isto ten que ver, eu creo que co que está a estudar Rafael Vallejo sobre o turismo e a consideración de que o patrimonio debe estar accesible a todo o mundo, pero ao propio tempo que o patrimonio corre perigo con acceso a todo o mundo. O acceso universal é defendible e o acceso universal é perigoso. Temos que reflexionar sobre eso. Porque abonda ser turista para comprobar que se sigue como se pasou coas covas de Altamira, ou como pasa coa Gioconda, ou como pasa coas tumbas en Egipto, ou como pasa aquí na Catedral de Santiago, e así sucesivamente. O acceso masivo ten que ter un límite. Onde poñemos un límite? Hai que poñer un límite. E o límite qual é? É un límite, non pode ser económico, ten que ser un límite de outro estilo. A mí só se me ocurre que debemos evitar a tesourización, é dicir, restringir de modo que só sexan valores para unha minoría, pero facilitar algunha fórmula que acepte a masificación. Eu non sei se sería permisible a reconstrucción de moitos monumentos para serem vistos, digitalizalos, digamos, non? Así como vemos documentos digitalizados e os orixinais cada vez están máis inaccesibles, ou só para os investigadores, eu defendo eso. Porque un curioso cualquer non ten por que estar a ver, xa non digo
un pergameo medieval ou un texto do século XVI onde se autoriza, poñamos, a edición del Quijote, que, por certo, foi descoberta casualmente hai 4 ou 5 anos. Se non, incluso, unha fotografía do século XX, unha carta, ou que sexa. Pode ser perfectamente viable disfrutalo, usalo para investigar de unha forma digitalizada ou copiada, sin que teñas que ser original. Por tanto, creo que se isto vale para o patrimonio moble, tamén deberá valer, eu creo, non digo que haxa que fazer unha fotocopia, non? Pero o caso de Altamira é bastante ilustrativo. Hai unha parte que só se pode ver con moitas restriccións, que é original, e hai outra parte que se pode ver máis amplamente. Podemos ir por ese camiño? É moi costoso? Non o sei, pero creo que isto é un dos retos que terá que, sobre todo a sociedade europea tan repleta de patrimonio, replantearse. Incluído o patrimonio natural, que tampouco pode ser accesible universalmente. E senón, que a amiga Carlota diga, ao pé de Rinlo están as catedrais. A agresión que están sofrendo as catedrais, non sei se compensa, o disfrute universal a que está sometida. É soportable esa agresión? Bueno, isto lévanos á idea de que, xa outra idea final, dos custos como debe soportarse a protección. Porque estamos a falar de patrimonio, pero non só basta con leis, con protección, con denuncia, está ben todo eso, pero logo hai que conservar, hai que restaurar, hai que conservar, hai que protexer, hai que transmitir o legado. Ten que ser unha herdanza, non? Entón, aquí está o problema de quen soporta isto, non? A expansión do patrimonio ten que ver, como dixen antes, coa estatalización. Pero agora estamos en período histórico no que a dimensión dos poderes públicos é menor. A súa capacidade vai ser menor. Polas razóns que, bueno, políticamente poden cambiar, pero é improbable que teñan máis recursos, como tuveron na época esplendorosa do Estado de Benestar, para non só ter sanidade, educación, etc., certamente máis ou menos universal, que tamén se poida pregonar e defender isto para o patrimonio. Por tanto, temos que saber ou se prescindimos de algo ou se introduces novos actores na defensa e conservación do patrimonio. Algúns xa están presentes, que son os actores privados ou empresas privadas. Aquí mesmo, nesta praza, ou durante moito tempo, non sei se hai hoxe, unha banderola que decía Fundación Barrio de la Maza, o Banco Pastor, que estaba a restaurar e se gastar o Pórtico da Gloria. Creo que temos que, neste sentido, regular, que non será regulado a lei de mecenato en España, e en xeral na Europa continental somos bastante reticentes a este mecenato, cando non é estrictamente puntual e dirixido, intencional. Ese mecenato existe, existirá no futuro, pero creo que ten que haber un mecenato transversal e que non estexa solo dirixido a unha sorte de cumplimento dun obxectivo concreto por parte de quen o fai. De modo que aquí eu creo que hai que combinar poderes públicos, mecenato, e unha certa contribución social e anónima, porque só aquilo no que se participa se defende e se respeta. Volvo ao asunto de Basilea. Se unha parroquia acordase a unha comunidade de veciños que teñen algúns importantes ingresos por razóns forestais, por exemplo, e que só están a pensar en como gastar ese diñeiro, en facer unhas casas enormes para a súa sede, e non poderían pensar como gastar un pouco dese diñeiro ou unha parte deses recursos en protexer o patrimonio. Tería unha protección non só comunitaria, sino quente. A propia sociedade, a propia comunidade, tería aquilo como propio. Por tanto, estaría defendido. Non habría que protexelo. Xa el mesmo se defende. Porque só aquilo que é de todos
e se considera que de todos, se pode defender. Non? En fin, que, por tanto, o patrimonio ten moito valor, é moi diverso, o leque, en fin, o abano que ten o patrimonio moi grande, ten valores económicos, ten valores artísticos, ten valores históricos, en fin, ten valores culturais, ten valores identitarios, xa dixen antes, turísticos. Eu creo que aquí nos estamos enfrentando a un reto para o século XXI moi importante, e é que debemos considerar o patrimonio en Europa, polo menos, como quizá unha das nosas principais industrias. Europa deslocalizou a industria para o antigo terceiro mundo, que xa non existe tal cousa, deslocou toda a capacidade de produción de mercadorías para lugares lonxanos, crendo que con eso resolvió o seu problema. Agora recoñece, o sea, está a sufrir as consecuencias dese proceso, desa, non sei se infeliz ou inxenua desindustrialización e deslocalización. Felizmente, o patrimonio non pode deslocar. Antes sí, viña un americano, podía comprar un claustro e leválo para Nova York. E podía reconstruir lá. Ou podía comprar, como comprou a Huntington, media España, a principios do século XX, e constituir a Hispanic Society of America, onde está o máis importante da cultura medieval española, ou algunhas pezas importantes da cultura medieval española e moderna, pero sobre todo medieval. Oxe, felizmente, eso non é posible. Por tanto, non se pode traficar, salvo se sexa de contrabando, con patrimonio. Pero, o sea, que non é deslocable. Agora, non podemos, creo que, soportar este patrimonio sin darlle un valor. Ainda que en algúns países, por exemplo, Italia, hai un Ministerio de Bens Culturais, máis que de Cultura, creo que teremos que facer algún esforzo superior. Dito aquí nesta praza, non é moi pretencioso, pero dito por min, quizá neste lugar, é un pouco máis pretencioso. Pero sosteño que tarde ou cedo deberá afrontarse un plan europeo de cultura, especialmente no ámbito do patrimonio. Porque senón seremos un mal parque temático. E un parque temático perigosamente xestionado. E, por tanto, creo que hai que, ahora que se vai a eliminar a PAC, espero, a Política Agrícola Común, eu abogaría por unha PEC, ou sea, unha Política Europea da Cultura e do Patrimonio, unha PEC-C. Porque isto supoñería tomar conciencia de que debemos considerar o patrimonio como unha das nosas principais oportunidades, industrias incluso, pero que ten que ter unha xestión diferente a que ten tido hasta agora, que foi basicamente de conservación e protección. E ten que dar un segundo paso. En Galicia ainda nos queda moito por protexer, e nos queda moito por identificar, nos queda moito por conservar, nos quedan moitos mosteiros por, restaurar. Agora, todo iso ten un límite, que temos que establecerlo social e políticamente. E isto que creo que nos debe ocupar nos próximos anos, ou vos debe ocupar a vos. Eu non creo que me debo ocupar desto, pero como son ideas que me preocupan a min, pois por iso as conto aquí, e vos agradezo moitísimo a vosa atención e a vosa presencia. Gracias. Penso que Rafa Vallejo máis eu que estivemos presentes na conferencia que deu ali en Combarro. O presidente do Consello fixo un gran esforzo e incluso, digamos, dando saltos cualitativos con respecto a aquela conferencia de Combarro. Por lo tanto, esa certa sinxeleza inicial, dende logo de comprendela como un gran esforzo de sintetización e, sobre todo, darnos 5 ou 6 pistas de criterios ou de conceptos de cara a unha comprensión nova,
permanente de que é o patrimonio, non? Que é patrimonio en Galicia. Por lo tanto, o noso agradecemento, verdad, Rafa? Sí, o noso agradecemento, pero tamén queremoslo transmitir porque, bueno, o presidente e outras persoas teñen moitísima dedicación por temas de docentes e por temas de tipo institucional, pero facer un oco para sacar adiante esta conferencia hai que recoñecerle máis aló do interés persoal de afectivo que ten co patrimonio o gran esforzo que fixo de cara a todos nós. Pois nada, moitas gracias. Sí. Ahora falaste máis. Bueno, pois, despois da oportunísima e funcional e eficaz, supoño, eso veremos ao final, pero seguramente que sí, da inauguración deste seminario ca conferencia de don Ramón Villares, temos unha tan merecedora da nosa atención de Enrique Xoán. Trayectoria profesional. Arquitecto titulado en 1984 na especialidade de urbanismo pola Escola Técnica Superior de Arquitectura da Coruña. Doutor arquitecto pola Universidade da Coruña. Arquitecto municipal no Concello de Santiago da Coruña, no Concello de Oleiros e no Concello de Santiago de Compostela. E, ademais, moi aplicado nos temas de conxuntos históricos. Profesor asociado no Departamento de Proxectos Arquitectónicos e Urbanismo, área de Urbanística e Ordenación do Territorio. Actividades docentes de investigación. Docente interrompida desde o curso de 1966 a 1997. Na actualidade, na área de urbanismo no Departamento de Proxectos Arquitectónicos e Urbanismo da Universidade da Coruña, nas materias prácticas de urbanismo e instalacións urbanas e proxectación de urbanización. Docencia no Máster de Proxectación Urbana e Territorial, bueno, e un longo currículo tanto docente como de colaboración de investigación como de colaboración en especialistas, en revistas ou prensa especializada. Por lo tanto, creemos, e así o comprendíamos desde a sección e desde os organizadores desta sección, e moi particularmente por unha membra da sección que continuamente nos insistía en isto, e despois a oportunidade que a súa tesi doctoral presentada recentemente toca sobre o tema das rías que por ese motivo
é pertinente e moi eficaz de cara aos objetivos deste seminario. Pois nada máis xa, non lle quitamos máis tempo, co seu currículum aquí a Enrique que nos manifeste xa todo o seu coñecemento sobre este tema. Gracias, Enrique. Gracias pola invitación e pola presentación. Eu vou tratar de contar un pouco o que ten acontecido no litoral das Rías de cara á formalización urbana que hoxe podemos contemplar. Digamos que tampouco vou empezar así polo principio, como se podía esperar. Senón, primeiro facer unha primeira reflexión sobre o proceso ben avanzado de litoralización da urbanización en todo o planeta. E, como é un proceso que se está a realizar globalmente, pois, sí, como é un proceso que se está a realizar globalmente, pois podemos singularizar nestes espacios das nosas rías. Eso foi un pouco o que tratarei de contar hoxe. Si a poboación tende a concentrarse en espazos urbanos e tende a concentrarse no litoral, esas dúas características collen unha forma especial pois nun litoral como o de Galicia, no que boa parte da súa línea é litoral interior das rías e, ademais, un tercio da súa poboación, máis dun tercio da súa poboación, de preto de 3 millóns de habitantes, algo menos, está concentrada nunha altitude menor a 25 metros sobre o nivel do mar. E máis do 50% está concentrada en entidades de poboación que están a unha altitude inferior aos 50 metros sobre o nivel do mar. E pódese dicir que máis do 65% está concentrada en espacios dunha altitude inferior aos 100 metros sobre o nivel do mar. Quere dicir que este proceso, nun litoral tan amplo e recurtado en proporción á superficie do país, vai adquirir connotacións singulares que se decantan nos últimos anos e que teñen un comenzo que agora podemos relatar máis ou menos en episodios coñecidos ou máis ou menos estruturados. Estas dúas imaxes que aí aparecen son das Rías Baixas e do Golfo Ártabro como espacio de concentración de 4 pequenas rías. As Rías Baixas é un conxunto de grandes rías singulares, conformadoras dos espacios máis singulares de Galiza, rías con esta amplitude, con este tamaño, non as hai ninguna outra parte do mundo, e ademais a súa orografía permite que a colonización das súas beiras se produza desde o litoral cara ao interior, mercede a súa baixa altitude e relativa pouca pendente, ao marxen de outras connotacións, evidentemente. Bueno, vou pasar unhas cuantas imaxes mantendo a idea de que están as Rías Baixas. Non sei se se ven desde aí, na pantalla ves estupendamente, pero non sei a resolución desta, non? Seguramente se pode ver á dereita, á esquerda súa, as Rías Baixas, as 4 rías concatenadas, e á dereita o Golfo Ártabro concentrando nun espacio de auga as 4 pequenas rías que o conforman. Esta é unha imaxe do poboamento, chamaríamoslle inicial, de arredor
de finais do 19 que supón un poboamento homoxeneizado no territorio con algunhas singularidades no litoral e algunhas cidades dunha certa importancia fundamentalmente nos fondos de ría. Nun proceso posterior, nos anos 40, este proceso de concentración en multitud de puntos do litoral arredor das estradas feitas desde o momento as estradas decimonónicas, por chamarlle de algún nome, ou de trazado decimonónico que se siguen facendo hasta a Guerra Civil, vai sabendo unha concentración moito máis significativa das entidades de poboación, da edificación, co proceso democrático e a aparición das vías de alta velocidade, primeiramente a autoestrada do Atlántico, pero tamén a mellora para a adecuación ás novas velocidades dos automóviles do resto das vías, cos planredias e con outras melloras claramente significativas, pois o proceso de concentración no litoral faise aínda máis evidente arredor desa explosión de diseminación, digamos, da edificación ao longo da línea litoral e desas terras baixas. Que se diferencian en Galicia do que nós chamamos montaña e que debemos entender montaña como as highlands, como as terras altas, e que non son montañosas, sino que é simplemente que teñen unha altitude superior aos 400, 500 metros sobre o nivel do mar. Estamos falando destas terras baixas. E, finalmente, o proceso de materialización de todas estas estradas das altas velocidades, con seus ramales, as súas ampliacións e novos trazados cara ao interior tamén, arredor das rías, provoca esta explosión da urbanidade que é o fenómeno que se manifesta nestes últimos anos, nestas últimas décadas, nos 15, 20 últimos anos. Bueno, se isto pasou ca edificación, e aquí aparece esa concentración, que tamén supón concentración de poboación, como les decía ao principio, se nos fixamos na rede de camiños e estradas, en este caso, aínda estradas e camiños reais, vamos pasando aos anos 40 igualmente, co trazado xa de moitísimas estradas de primeiro, segundo e terceiro orden e moitísimos camiños veciñais que se realizan de carácter municipal e parroquial, pois acompañaron a esa concentración da poboación e esa maneira de habitar. Ca aparición do viario de alta velocidade, as melloras de outras estradas para a velocidade, pois tamén acompañan nos anos 80 e, finalmente, pois na actualidade, pois esta inmensa rede tupida e xerarquizada é o soporte, xunto por suposto, ca xeografía, de esa concentración da poboación e da edificación nas terras baixas litorais. Tamén a propia línea litoral se transforma. Se dun estado inicial, que aquí está representado a cota cero do nivel do mar, e con ese estupendo interface entre a cota cero e a cota máis 4 metros 20, 4 metros, que depende dos sitios, que provocan as mareas, 2 veces ao día, en mareas altas, digo, en mareas vivas, pois produces esta gran diferencia de cota. Esa línea litoral, digo, que é moi rica, é moi variada, e ás veces é un espacio litoral con unha certa profundidade, pois tamén vai sofrindo modificacións ao longo destes tempos, ca aparición de construcións e ocupacións dese espacio xa, bueno, podríamos decir, do espacio das augas, non? Nos anos 40 vese ben
as grandes formalizacións en Vigo, na Coruña e Ferrol, pero tamén, ainda que desde aí, pois, penso que será difícil porque a resolución da pantalla non dá para iso, aparecen multitude de puntos que representan os peiraos, os pequenos paseos, os espolóns, en multitude de portos de todo o país. Nos anos 80, pois, a formalización do continuo en Vigo, do continuo litoral en Vigo, pero xa tamén incrementado en moitos outros sitios, ou na Coruña e Ferrol, en frente, na Bazán, en Perlío, tamén son manifestos. Bueno, un estado casi actual de como se foron formalizando co Porto Franco, cos portos exteriores de Ferrol e a Coruña, contra a Langosteira, pois, bueno, os continuos arredor das cidades máis importantes foron conformando unha nova línea litoral, construída. Bueno, este é o proceso desa franxa litoral que non ten máis interés que repetir un pouco o mismo con máis virulencia, se cabe, con máis claridade. E quería contar isto ao principio porque o que interesa desto é o fenómeno da dinámica de que isto non é un proceso estático. Nada pode permanecer e, de feito, pois, se non estamos atentos a estas situacións, resultará-nos difícil comprender por que estamos onde estamos, por que chegamos onde chegamos, e cales son as inercias, as forzas e os vectores de transformación. Entón, agora, pois, podíamos empezar polo principio, non? O litoral occidental dunha Europa aínda sin separarse as illas británicas do continente, nas glaciacións de hai 20.000 hasta 7.000 anos antes de Cristo, de fai 20.000, entre 20.000 e 7.000 anos, supuxeron que gracias á corrente do Golfo parece que os poucos poboadores desa Europa xélida se acercasen a estas costas europeas aínda, xa digo, unidas con Gran Bretaña. Quer dicir que poboadores aquí xa houbo desde hai moitísimos anos. Hai restos de mámoas e de camiños megalíticos que así non atestiguan, e aí vedes pois as mámoas da illa Areosa, na ría da Arousa, que eran os lugares de enterramento como eran tamén os cumes dos Montes da Barbanza, lugares onde se podía apreciar a bóveda celeste que buscaban os povos primitivos. Castros, a cultura castrexa tamén deixa as súas pegadas, e está ben claro que estes espacios foron habitados tamén pola cultura castrexa. Hai castros marítimos nas bocas das rías e castros tamén marítimos no fondo da ría. Aí vedes o castro de Betanzos, unha imaxe de Alfredo Arias, pero que é perfectamente plausible, ou o castro de Baroña. Bueno, con estas dúas imaxes de castro xa me interesa destacar algo que vai ser común, que é a ría como espazo singular, vai ser o espazo de relación entre os povos ribeiráns, entre os asentamentos das ribeiras. Como? Pois a través da auga. Unhas augas tranquilas, unhas augas navegables, que, sin ningún lugar a dúbidas, eran o camiño. Os camiños terrestres eran moi difíciles. Multitude de pequenos regos, regatos que formaban esteiros, que formaban enseadas e areais, facían intransitables
a línea litoral, próximo ao litoral. Co cual, os camiños polo interior para unir asentamentos son dificultosos. Así que o camiño do mar é o camiño de relación entre estes asentamentos que vivían da pesca e que vivían do marisqueo, xa en tempos dos castrexos. E tamén a dicotomía, que tamén se inicia aquí, entre os asentamentos de fondo de ría e os asentamentos de boca de ría, ou digamos de lugares máis profundos. Porque un ten que imaginarse que o primeiro de todo son os camiños. Os camiños polo territorio, claro, onde se cruzan as correntes de auga? Pois naqueles lugares estreitos, nos lugares estreitos que aparecen nos fondos das rías. Aparecendo nos fondos das rías, este é un castro de Deixón, os lugares dos castros que ven aí. E, decía que os camiños do mar eran interesantes non só na auga, sino tamén no litoral máis aberto. Está chea a toponimia de nomes como Costa da Vela, non referida á vela, sino ao lume, o Facho, Monte Faroleiro, as sinais marítimas para orientar aos navegantes que se atrevían a salir mar adentro, a faenar ou a buscar aventuras de outro tipo. Tiñan que saber como regresar e nomes como estos dan pé a pensar que había lumes accesos permanentemente que orientaban aos seus navegantes. Digo que hai camiños por mar e camiños por terra, que aí se poden ver todos esos camiños castrexos e megalíticos dos que temos constancia. Ben intensos nos espacios das rías. Así que, entendendo a ría como un camiño, é algo que nos podemos imaginar como que as rías seguramente eran as portas deste país, non? As portas para o bo e as portas para o malo, as portas para traer o invento entre comillas, non quero presupoñer nada, o invento do apóstolo na súa barca de pedra, e tamén portas para as incursións, para os saqueos, para o espolio, para a colonización e a conquista. Así que as rías, eses lugares que van ter que ser defendidos en diferentes épocas, que tamén vai ser unha constante. As rías hai que defendelas desde as primeiras épocas medievais, xa aparecen defensas e continuamente as defensas se fan, se destruyen e se volven a refacer tratando de impedir de custodiar esa porta, unha palabra. No medievo vanse formalizando lentamente cidades e asentamentos ao longo do litoral, naqueles lugares abrigados con areal e con rochedo que os abrigue, aparecen multitude de asentamentos vencellados á pesca. Pero tamén se fundan cidades. As cidades fundanse nos lugares máis significativos das rías, que son habitualmente os fondos de ría, porque conxugan dúas condicións. Son lugares onde se pode formalizar un porto e lugares onde se custodia un camiño, onde se pode cruzar, onde se pode atravesar. Así que as cidades medievais que se fundan van vivir dos pontádegos e dos portádegos, dos cobros, do paso pola ponte e do atracar no peirao, no porto,
E logo, bueno, pues, por suposto, o comercio dos produtos do campo do interior e da pesca neses lugares e outros que se comerciaban con outros lugares. Pero son esas dúas condicións as que van permitir que se desenvolvan na entrada á Idade Media máis estas cidades que, evidentemente, amurállanse e aparece a súa poboación no seu interior e tamén no seu exterior. Porque no seu exterior van xurdindo barrios extramuros que non son propios dos gremios medievais, dos gremios de artesáns. Son barrios dos pescadores e barrios dos labradores. Este é unha imaxe da cidade de Betanzos onde aparece o barrio de pescadores, que ali chamámoslle, eu casi me considero un betanceiro, chamámoslle mareantes porque andaban a marea. Pero en todas as cidades aparecen pescaderías, o barrio da Moureira en Pontevedra, e tamén barrios de labradores. En Betanzos é unha aldea tamén, ademais de ser unha vila primeiro e logo unha cidade por disposición real, pois aparecen tamén os barrios de labradores. E ainda hoxe se identifican perfectamente, pois, para o que sea de por aí, o barrio do Fonte Dunta, ou que é o barrio da Ribeira, o barrio onde está a Alfolí, o barrio dos mariñeiros, a carón da Ponte Vella. Seguimos cas imaxes das Rías Baixas e do Golfo Ártabro. Coñecemos a partir do século XVI e XVII uns cuantos planos que nos van dicindo, planos e tamén cartas náuticas, que nos van informando da importancia da ría como espacio e do seu litoral como lugar de lugares, e os primeiros cartógrafos xa nos van contando como son esas condicións e a cantidade de lugares que hai en ese litoral e tamén como é ese fondo batimétrico que nos permite cartografiar o camiño do mar, cartografiar ese espacio para que sirva para usar, para pasar por él. En realidade, ese espacio da ría non é só como camiño, é tamén un lugar de traballo, un lugar, podemos entender que é un territorio porque nel cultívase marisco, casi se camiña en boa parte del, cultivas o marisco tamén desde unhas lanchas con unhas varas, con uns poucos aparellos. Así que, bueno, e logo veremos que é tan un eido de traballo que terminan aparecendo industrias que son as bateas ou a aquicultura, como tamén un lugar de traballo, é un territorio, non se pode entender como outra cousa o espacio este da ría, non? Entón, explicas a súa batimetría e van aparecendo todas estas descripcións máis intencionadas, non? Bueno, vedes aquí a ría de Betanzos, vista en plano e unha vista un pouco a vista de Paxaro, bueno, vese a importancia que ten non só a cidade, sino a ría, non? Aí vese Betanzos fortificada ao fondo, e na vista de Teixeira, pois xa se ven as dúas rías de Betanzos e Pontedeume, significando claramente as dúas cidades e as pontes. Así como todas estas enseadas, donde se considera fácil atracar, as rías en descripcións de Teixeira son espacios, bueno,
primeiro di que os portos son os máis importantes de España, en 1635. E que as rías son os lugares máis maravillosos onde se permite fondear a cualquier tipo de navío e a de escuadra de navegación. Co cual, pois, bueno, pois, eran altamente valorados estes espacios e estes asentamentos en estas épocas para o rei Filipe IV. Bueno, isto xa contei un pouco que o importante destas cidades é o mantemento da dualidade, non? Ponto, porto e ponte, como as dúas condicións básicas para o desenvolvemento delas nos fondos das rías, non? Nos lugares onde se podía atravesar as correntes de auga. As pontes é como, digamos, que a infraestructura que termina consolidando unha infraestructura maior que a estrada, o camiño. O camiño, cando chega ás canles de auga, pois pódese atravesar por un vado, nos lugares amplios pero con pouca profundidade de auga e con pouca velocidade de auga, pero o camiño aproxímase ao litoral tamén nos lugares estreitos, donde hai que atravesar con a lancha, con pontes de barcas, con pontes de madeira, que finalmente casi se institucionaliza o atravesar, a aventura de atravesar a auga, coas pontes de pedra e a partir de aí pois, todos os materiais máis duradeiros e máis modernos. Non? De feito, bueno, aquí podes ver Pontevedra como un exemplo claro de cidade de fondo de ría, nas vistas de Valdi, onde, ademais da cidade, aparecen todos os barrios de pescadores e o que aparece a ambos lados das pontes. Non? E mentras, os asentamentos menores son asentamentos prácticamente sin peirao, son areais. E así se manteñen durante moitísimos anos, séculos. A multitude de lugares abrigados e con facilidades de atraque tanto nas rías baixas como nas rías do Golfártaro como en outras rías, non en todas, pero en casi todas, pois vai a permitir a aparición de moitísimos portos, e xa na época esta de Filipe IV, cando Teixeira recorre o país, dá conta non só gráficamente, sino literariamente, da cantidad de portos, e podemos decir os mismos que hai agora. Creo que eu conteinos e non había ningunha variación, excepto os portos exteriores de agora, o de Noia este novo de Estal, ou como se chame, e son exactamente os mesmos, pero tamén dá conta da cantidad de aldeas que hai en esta parte do reino, que era, pois, dá conta tamén da diseminación, bueno, en realidad da dispersión de asentamentos que é histórica e que se decantou no período romano suevo en aldeas, co abandono dos castros. Esas aldeas tan próximas e con interland de traballo dun día é tamén unha constante que xa conta Teixeira nas súas crónicas. Así, salvo as cidades de fondo de ría, prácticamente as outras eran aldeas. Estas son imaxes de Vigo ou de Viveiro, onde ni siquiera estaba formalizado o peirao. Bueno, son as vistas de Teixeira, que acompañan ou vistas máis próximas, que se poden ver un pouco mellor, como efectivamente están dibuixados todos os accidentes do litoral e tamén as aldeas que había, as aldeas portuarias ou as aldeas con peirao. En época de Carlos III, pois, esas rías, o litoral deféndese con máis ahínco e aparecen as construcións das atalaias, das vixías, que moitas veces sitúanse en lugares, bueno, sempre en lugares altos, para vixilar as costas das incursións corsarias e, por tanto, bueno, pois, indican
a especial protección que tiñan que ter as costas, a especial protección que tiñan que ter as xentes, a preocupación real que había por impedir os saqueos destas poboacións que pouco a pouco iban desenvolvéndose nas súas actividades económicas, non só nas grandes cidades, entre comillas, nas grandes cidades medievais, sino tamén nas aldeas con peiraos no litoral das rías. Máis imaxes de finais, prácticamente, mediados do século XIX, non? Vigo, Bueu, Malpica ou Corme, que están aí representadas, pois a arquitectura lindaba co litoral e as embarcacións entraban neses soportais. Esta simbiosis absoluta entre un instrumento de traballo e o traballo nese territorio das augas e as xentes que o poboaban, que se dedicaban a él, é absoluta, non? Neste tipo de, salvo, digamos, nas cidades amuralladas, donde se celebraban feiras e mercados, tiñan, pois, eses espacios adicados para eses, o espacio público non existía como tal. E vai ser a conquista deste litoral a primeira oportunidade para a creación de aquilo que chamamos espacios públicos hoxe en día, os espacios de relación nestes lugares. Bueno, máis defensas que non... Iniciado o século XIX, o desenvolvemento das técnicas de navegación e o descubrimento de séculos anteriores dos novos mundos e das novas colonizacións, espolios, chamamos de colonización ou espolio de outras terras, comerciando cos produtos de alá, pois vanse a desenvolver estes portos durante o século XVI, XVII e XVIII, pero, xa digo, o desenvolvemento das técnicas de navegación, dos grandes navíos, as cidades de fondo de ría vense imposibilitadas para acoller a estas embarcacións, que eran o seu sustento co comercio de aceite, sal, viño, etc. Así que, e de coloniais, evidentemente. Así que as primeiras operacións que se realizan nas rías e, por tanto, para tratar de manter a hexemonía esas grandes, entre comillas tamén, cidades, como Betanzos, Noia, Pontevedra, esas cidades de fondo de ría, pois o mesmo Redondela, tratan de formalizar unha canle de navegación, construir, facer navegable a ría, as rías que pouco a pouco se van colmatando de limos, areas e arxilas que arrastran as corrientes de auga. É necesario, pois, eso, para a súa subsistencia, non só formalizar os peiraos, sino formalizar canles de navegación que permitan que estes espacios de auga sexan navegables. Este é un proxecto que se fai para Betanzos. Bueno, todo este tipo de operacións realmente foi inútil. As cidades de fondo de ría perderon a batalla, as técnicas de navegación e os navíos desenvolvéronse con tal velocidade que foi imposible que estas canles dragadas serviran para algo. Así que iníciase aquí unha nova estrategia que é, pois, se non nos sirven demasiado os camiños da auga, vamos a ver que facemos cos camiños da terra. Eu parto da idea de que
si a partir do século XVI se desenvolven moitísimo todas as técnicas de navegación e os camiños da auga e os peiraos empezan as sinais marítimas, os faros, van encaminhados a que as cidades funcionen, os camiños de terra van cun atraso considerable. As conserveiras, primeiro, as industrias de salga montanse na Galicia a partir de mediados do século XVIII. O seu camiño é o camiño da auga, o camiño de comercialización é o camiño da auga. Durante un século evolucionan as técnicas de salga e terminan implantándose tamén as técnicas de conserva, que traen tamén os industriosos cataláns a estos países. Os camiños de terra seguían sendo uns camiños para andar con estas récuas de mulas dos arrieiros maragatos, fundamentalmente. O transporte por terra era dificultoso, levaba moitísimo tempo, non era nada operativo, e incluso os vehículos de roda, as carretas, eran lentas, pero non eran aptos para as dilixencias, que era para aquel momento o vehículo de roda e velocidade, digamos. Así que, despois de moitas queixas, moitos intentos, tanto por parte dos industriosos cataláns como por parte dos ilustrados en Galicia, pois vanse a mellorar as estradas de comunicación por terra que van a complementar os camiños da auga. Bueno, as imaxes das dúas rías van ilustrando estes camiños e os lugares habitados do litoral. A ría... Bueno, o desenvolvemento das cidades, estaba contando un pouco que as cidades de fondo de ría formalizadas van perder ese pulo e, mentras tanto, outras se desenvolven, pois o que estaba comentando, o tema da salga e da sardiña, ca pesca, que da salga e da conserva, digo. E por eso se presta atención a estas outras rías tamén, donde aparecen esas vilas que se desenvolven co comercio da sardiña. Son lugares de máis calado, onde o que precisan... Agora. Oiga, me está avisando que me estou contando unha historia demasiado longa. Así que vamos a pasar. Estas son imaxes de eso que vos contaba. Aparecen as estradas, en este caso, aínda estradas reais, como tratando de suturar unha pequena parte do país. A súa escaseza conta ben Domingo Fontán cando fai os seus mapas a principios do século XIX, para presentarlle aos rexentes como reivindicación da necesidade destes pasos. Bueno, son mapas de rías. O mismo insiste Francisco Coello, que xa en algúns mapas máis precisos, como de Betanzos, vai mostrando as dificultades que vai ter esta vila e que termina sendo absolutamente cercenada cando, ca chegada de que? Pois do ferrocarril. O ferrocarril vai ser o ferrocarril e as estradas van ser o intento de táboa de salvación destas cidades que non teñen a chegada pola auga. Xa vos digo que perden estas cidades e van ganar pois as de Boca de Ría, porque terminan conseguindo co desenvolvemento da pesca da sardiña, da conserva e da salga, pois o pulo necesario para que cheguen ata ali as estradas decimonónicas ou de trazado decimonónico cas leis Arteta e Moyano, como sabedes. Bueno, son mapas diferentes que van dicindo como, van ilustrando como estas vilas de Boca de Ría van, pouco a pouco, van chegando a elas as estradas.
E o ferrocarril. Primeiro de Santiago de Cornes, a Corón de Santiago, até Carril, precisamente porque era o porto de Santiago. Non era xa non servía nin Padrón nin Pontecesures. Eso non servía. E o ferrocarril, pois, ben trazado exclusivamente para isto, ou ben trazado como modo de sustituir os imposibles canais de navegación que podía haber en este país, que nunca podido haber, vai sustituir, sirve como vehículo, como comunicación entre os territorios e ao mesmo tempo, cos seus ramais, aos peiraos, algúns deles consigue dar o pulo necesario para que se sigan desenvolvendo. Bueno, son imaxes de como o ferrocarril se vai facendo en este país ao longo dos tempos, e así aparece o desenvolvemento, tamén das embarcacións de pasaxe, que é algo que indica claramente que hasta fai ben pouco, en moitas rías, era a comunicación, era o autobús entre os lugares dese espacio, para as feiras, para os mercados, para os eventos ocasionais, para as festas, para os traballos. E por terra complementase co tranvía, que en moitas cidades se prolonga o Interland máis próximo. Non conto máis destos, porque vese moi ben como as estradas pasaron a ser estradas que iban cara ao porto, cara ás poboacións dese porto, e serviron como ensanches da poboación. As estradas chegaron a estas vilas litorais para ser soporte con outra función, pero foron soporte da nova urbanidade e da modernidade. As casas modernas, as casas entre medianeras, as alineacións, aparecen con este trazado. Vese en moitas cidades, en Vigo, na Coruña, son as estradas trazadas como un ensanche. Podemos ver planos dos anos 20, onde se ve perfectamente que a chegada das estradas decimonónicas permite formalizar os frentes marítimos. Casi por último, a importancia que podía ter nesta aventura, nesta historia, a aventura de cruzar a ría. Conteivos a parte máis histórica, e agora podemos contar unha parte máis moderna como esa constancia de acurtar o fondo da ría a través da ponte de Ceilán ou da ponte do Pedrido, que sustituía un pasaxe de barca que daba continuidade á carretera, ou a ponte da pasaxe, van conseguir unir de outra maneira os litorais das rías, focalizar, provocar ou axudar a provocar ese cambio de vector no crecemento destes litorais, que se primeiro era puntual cara ao peirao, crecendo nucleadamente, logo que as estradas toma un vector cara ao interior de crecemento ou mesmo paralelo ao litoral, con estas novas estradas, o que provoca é unha explosión de cara á diseminación da poboación no territorio destas terras baixas. Bueno, estos son imaxes que ilustran a explosión urbana, non só da edificación común, digamos, sino tamén dos grandes usos do territorio. Grandes equipamentos, hoxe vemos colexios, institutos, hospitais, todos que tensionan o territorio cara ao outro lado, cara ao interior, frente á vocación casi natural e casi histórica de tensionalos no litoral, na auga, non? Vector centrífugo ou centrípeto, según se queira ver desde un lado ou desde outro. Ese cambio de vectores, bueno, acabo, ten producido arquitecturas, bueno, esta historia ten producido arquitecturas singulares en calquera destas destas vilas e cidades, que é do que trata esta cousa, non? Pero, como sabemos que isto é dinámico,
o que ocurre isto. Isto é o que hai que tensiona, compromete estes outros valores patrimoniais non estancos, de arquitecturas singulares vencelladas a vocación e a historia de cada un destes lugares. Cos peiraos volvendo a funcionar como grandes espacios metidos no litoral e que poden ser continuidade do urbano, poden ser espacios urbanos, poden ser espacios restringidos como os peiraos estos dos portos deportivos. Bueno, en fin, está moito en cuestión cara a donde, como se completa, cales son os espacios que nos van servir para xenerar ou continuar na historia esta de crear urbanidade de arredor das rías en estes espacios litorais. Nada. Ben, teremos ocasión despois no debate final de seguirlle preguntando cousas aquí a Enrique e incluso pois o que non pudo explicar agora porque o tempo se lle botou por riba, pois poder facer. Bueno, tócanos agora 5 minutiños mentres colocamos os paratos e seguimos ca xornada desta mañán, que é sobre Rilo e falará Carlota, pero xa presentamos despois. Non pude ver enteiro, xa non pude ir a tesis, escolleron aí porque ao final